Este ano, no Día das Letras Galegas, conmemórase a figura de Ricardo Carballo Calero. A Deputación de Pontevedra quere unirse a esta homenaxe achegando textos da súa obra. Quero dar as grazas a todas as escritoras e escritores do país que prestaron a súa imaxe e a súa voz na lectura destes textos. Eu, pola miña parte, vou a ler un fragmento da súa obra Escorpio. Saímos tumultuosamente da casa de Domínguez, cando o noso anfitrión conseguiu comunicación co seu primo de Madrid, e este lle dixo que o Ministerio de Gobernación foran ocupado polos republicanos e que desde o balcón se proclamara a República. Non sabíamos se teríamos que asaltar o Pazo de Rasoi. Cando chegamos á Praza do Obradoiro, xa había nela moita xente, e polo Franco, pola Avenida de Rasoi, por Hortas e Carretas, por San Francisco, pola Cevicharía, afluían novos grupos. Pronto a praza estivo case chea de persoas e comezaron a aparecer entre eilas bandeiras republicanas. Dicíase que os concelleiros republicanos eleitos estaban negociando coas autoridades municipais saíntes. De súbito, un grupo de persoas apareceu no balcón principal e foi izada no mástil unha grande bandeira tricolor en medio das aclamacións da multitude. O que ía ser o primeiro alcalde republicano pronunciou un discurso en que deu conta do triunfo xeral das candidaturas republicanas en toda España, da proclamación da República en Madrid e da orden e disciplina con que todos os acontecementos se estaban producindo. Logo, un home de voluminosa presenza e barbas pimargalianas, a quen ben coñecía eu como vello republicano que el era, tomou a palabra e declarou que aquel era o día máis feliz da súa vida e que xa podía morrer tranquilo, porque a democracia e a liberdade reinaban no país. E en breve, habían ser lembranza esmorecente os vergoñentos anos da monarquía, cúmplice da dictadura. Todos aplaudimos con frenesí e dando vivas e morras, espallámonos polos cafés e as tabernas para celebrar o triunfo.